pleno de marzo levamos unha moción para reclamar á Xunta e ao Goberno Central que manteñan e potencien o tren da nosa comarca. No BNG creemos que a Xunta debía poñer a andar seriedade de o PP quere suprimir 38 viaxes que pasan por Betanzos, case 3/4 partes da totalidade. Betanzos non pode perder o tren. O Ministerio de Fomento quere deixar Betanzos en tren. Para distraer a xente, organiza unha festa polo centenario da vía Betanzos-Ferrol que queren deixarse en convois. Queren facer un funeral para enterrar o tren. No BNG consideramos que a mellor celebración do centenario é unha liña de cercanías entre Betanzos, Coruña e Ferrol. No BNG non lle rimos a ocorrencia ao PP. Nin nos retratamos coa ministra que quere enterrar o tren, nin renunciamos ao ferrocarril como unha alternativa de mobilidade ao transporte por estrada. O que non pode ser é que ir de Ferrol a Coruña por tren lleve tanto tempo como ir de Madrid a Valencia. Xa dicía Castelao que o ferrocarril galego ten unha longa historia que sangue e justiza. Un transporte metropolitano deste tempo e o servicio da xente pasa, sí ou sí, polo tren.